Un grupo de bombeiros procedentes dos Países Baixos recibe estes días formación no Centro Integral de Loita contra o Lume de Toén. Hoxe recibían a visita da titular de Medio Rural, que salientaba o potencial e profesionalidade do Servizo de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais de Galicia, que é unha referencia para outras comunidades autónomas e países. Para nós é moi importante poñer en valor este centro, poñer en valor a profesionalidade do todo o equipo de defensa do monte e dalo a coñecer, non só en España, senón tamén no resto de Europa, o que é moi importante, non? Apostar por esa formación e por poñer en valor o excelente que quero aproveitar nesta ocasión sempre para agradecerlles o ben que traballan especialmente nestas datas, non? En verán. Durante esta campaña o centro acollerá 3 grupos diferentes. Serán 60 os bombeiros que terán a oportunidade de coñecer e aprender os métodos, procedementos e ferramentas empregadas aquí. Os equipos se posicionan aquí antes de que ocurra a emerxencia. É dicir, xa están aquí por si un episodio, unha vaga de lumes, sucedera. Durante ese estadía fórmanse, prepáranse, digamos que hai unha especie de test. Comprobamos se este mecanismo é operativo, se funciona, para o día que realmente haxa que facer unha movilización. Durante a súa formación están participando xa en tarefas de extinción daqueles lumes que se teñen producido estes días. Eles, claro, os lumes forestais nas súas latitudes non son tan habituais, pero digamos que están vendo un pouco as orellas ao lobo, como decimos aquí. Cada vez máis frecuencia, máis intensidade, maiores dimensións, maiores velocidades, entón queren adiantarse aos grandes lumes perigosos que van a chegar tamén. E eu creo que esa é a principal característica destas misións, que poidan sentir, percibir in situ como son eses lumes que nós tivamos que ir afrontando ou aprendendo a ler sobre a marcha. Trátase da segunda ocasión na que o Goberno autonómico participa nunha actividade destas características enmarcada no Mecanismo Europeo de Protección Civil.